Bueno, pois moi bo día nesta volta ao curso político que empeza agora, xa empezou. Un curso marcado, lóxicamente, por un contexto extraordinario da pandemia, da COVID-19, que afecta a todos os ámbitos da vida pública, da vida política e da vida social. É unha legislatura que empeza a semana que ven, como sabedes, ten lugar a investidura do presidente da Xunta e temos que tamén, neste caso, chamar a atención unha situación anómala que levamos 7 meses en goberno, un goberno en funcións. En todo caso, esta é unha legislatura diferente, marcada polas eleccións do 12 de xullo, que abriron un tempo político novo en Galiza, onde hai 3 forzas políticas no Parlamento galego, por tanto, unha importante reducción do mapa político e tamén unha situación nova na que o BNG é a forza que lidera a oposición e, por tanto, nos afrontamos con responsabilidade e tamén con humildade o reto de liderar a alternativa ao Partido Popular coa vista posta no ano 2024, onde imos traballar, sobre todo a través do diálogo social e da interlocución con todos os sectores para conseguir que Ana Pontón sexa presidenta do Goberno galego nese ano. E tamén desenvolveremos un traballo co aval e a legitimidade que nos dan máis de 311.000 votos obtidos nas urnas e 19 deputados e deputadas, co cal exerceremos unha oposición firme, contundente e exixente tanto no Parlamento como nas rúas para facerle fronte ás políticas reaccionarias, antisociais da dereita, na que queremos ser un dique de contención xunto cos movementos sociais para frear esas políticas, para cambiar esas políticas. Pero queremos ser máis que iso, queremos ser tamén o grupo non só da oposición, senón o grupo da proposición, presentando propostas e alternativas de futuro para o noso país e tamén para a maioría social, cun traballo intenso e constante en todo o territorio de diálogo con todos os sectores sociais para trasladar ao Parlamento galego as súas necesidades e as súas demandas. Este traballo farémolo con dúas prioridades fundamentais, que serán a saúde, lóxicamente, e tamén o emprego. A saúde, por a protección imprescindible da saúde da poboación fronte á COVID neste contexto e tamén o emprego con medidas de reactivación económica e de protección social daqueles sectores máis directamente afectados pola crise da COVID-19 e por iso propoñemos un grande acordo de país, que esta legislatura comece cun grande acordo de país de todas as forzas políticas e sociais para facerle fronte con todos os medios, con todas as garantías a esta situación de emerxencia económica e social e tamén sanitaria. Por iso, a saúde é a grande prioridade neste inicio de curso político para o BNG. En os próximos meses propoñemos un plan de defensa e fortalecemento do sistema sanitario público fronte aos recortes, fronte ao desmantelamento, fronte ás privatizacións de 10 anos de gobernos do Partido Popular. Neste plan é fundamental o reforzo da atención primaria, un plan de choque que propoñemos de 200 millóns para ampliar o cadro de persoal e os medios da atención primaria, que está nestes momentos absolutamente exhausta despois, está en situación crítica despois dos recortes e das privatizacións do Partido Popular. Tamén propoñemos que se fagan probas masivas para a detección dos contagios da COVID-19, sobre todo naquelas zonas máis afectadas, e tamén que haxa equipos de rastrexo en coordinación coa atención primaria, que neste momento non existen, como sabemos. E, ademais de todo isto, un plan de atención ás residencias de persoas maiores que son, neste momento, a principal preocupación tamén pola delicada situación de saúde que están moitas das persoas ingresadas nestas residencias que están, na súa maior parte, privatizadas e que pensamos que é necesaria a intervención pública.
Tamén, en relación con este contexto da emerxencia sanitaria da COVID-19, preocúpanos especialmente o inicio do curso escolar, o retraso que houve, a falta de planificación e de previsión por parte do Goberno galego en todo o que ten que ver coa organización do inicio do curso escolar, coa falta de medios que está habendo para facerle fronte a todas as necesidades, e tamén preocúpanos moito o traslado constante de responsabilidades por parte do Goberno galego a outras administracións, fundamentalmente os concellos, tamén os equipos directivos e as AMPAs, que parece que teñen que lle fagan fronte a esta situación. E, por iso, propoñemos que xa un protocolo claro e consensuado con toda a comunidade educativa, non o protocolo que anunciou a Xunta de Galiza no pasado mes de xullo. E agora estamos vendo como en pleno 27 de agosto, nas portas de comezo do curso escolar, ainda están intentando ponerse de acordo as comunidades e o Goberno Central, e hoxe hai unha reunión neste sentido. Nos pensamos que para o curso escolar hai 3 obxectivos principais. O primeiro é o de garantías sanitarias máximas en todas as actividades lectivas e non lectivas, garantir tamén a calidade educativa para a comunidade escolar e, por último, a atención ás desigualdades e tamén á diversidade, que é un elemento principal neste momento. E para iso fai falta financiamento, fan falta máis medios, fai falta máis profesorado, fai falta tamén máis recursos para a higiene e a limpeza, que se garantan tamén os servizos complementarios, por exemplo, o transporte e comedor, e as medidas de atención, como digo, á diversidade, e tamén as garantías de que se poida facerse necesario un ensino non presencial con medidas tamén de conciliación no caso de que sexa necesario. E, por último, queremos tamén presentar hoxe o que vai ser a senda de temas relacionados con Pontevedra e a súa comarca para o inicio do curso político e para os próximos meses. Desde logo, aquí será central e fundamental todo o traballo en relación coa sanidade e co ensino. Na sanidade, o reforzo, a potenciación da atención primaria e casos que estamos vendo estes días sangrantes como o que está acontecendo en Monte Sampaio e Soutomaior, que temos que denunciar e combater e pedir que se poñan os medios necesarios. Tamén que se planifique a construción dos centros de atención primaria necesarios nesta comarca, fundamentalmente en Poio e en Caldas, e que se aborde sen máis dilación xa a construción do novo Montecelo, que leva máis de 10 anos de retraso. Xa me referín ao inicio do curso escolar, quixera facer tamén unha referencia ao tema das residencias de persoas de terceira idade, ademais da construción da nova residencia, que ten que ser acordada entre o Concello e a Xunta no caso dos terreos, para este novo equipamento. Tamén imos facer o seguimento e exixir que se invistan os fondos comprometidos para a residencia de persoas maiores de Campo Longo, no que se anunciou unha reforma integral por valor de 3,7 millóns de euros, así como tamén 1,3 millóns de euros no centro Abril Montero, que non estamos vendo por ningún lado. Tamén será obxectivo fundamental de traballo nos próximos meses todo o que ten que ver co saneamento e a regeneración do río Lérez e da ría de Pontevedra, desde logo a dragaxe do río Lérez, o saneamento da ría coa construcción da edad dos placeres, coa ampliación ou renovación da edad dos placeres e tamén as novas depuradoras necesarias, e tamén non esquecemos a situación do río Umia. Outro dos eixos de traballo será todo o que ten que ver con mellora da rede viaria de transportes, a seguridade viaria nas estradas autonómicas é prioritaria para o Benegal. Faremos un traballo continuado de seguimento e impulso de todas estas obras necesarias e tamén de novas infraestructuras pendentes como o vial do Vao ou a variante de Alba. E tamén un eixo fundamental será todo o que ten que ver coas emerxencias, coa exigencia dun novo mapa de emerxencias e unha solución para as deficiencias que hai en zonas da nosa comarca, como poden ser os concellos do interior, refiro a Macede do Portobade, Ponte Calderas, Salama, Campo Lameiro, Moraña, que teñen unha deficiente cobertura. E, por último, tamén impulsaremos a xenda urbana, tendo como referencia todo o traballo que se leva feito tanto no Concello de Pontevedra como na Deputación, con iniciativas que levaremos desde ámbito ao Parlamento Galego. Remato xa anunciando unha rolda de contactos con axentes sociais, económicos e tamén institucionais
da comarca de Pontevedra, que comenzaremos xa a próxima semana, a primeira semana de setembro, para trasladar, para coñecer as súas demandas e para trasladadas ao Parlamento Galego.